Aínda que con menos integrantes que de costume, os emigrantes retornados do Barbanza seguen a tomar as rúas de Ribeira o último mércores de cada mes. Con esta protesta pretenden manter viva a súa reclamación en momentos clave como a este no que a Administración está a impoñer novamente sancións polas demoras na presentación da declaración. Están metendo multas e reclamando os intereses de demora, pois como 2003, é dicir, desde que nós empezamos o que se conseguiu foi primeira que devolveran os cartos das multas, que devolveran os intereses de demora que se pagaron e se dou un ano para poñerse ao día. Xente non fixo moito caso e agora volveron outra vez á carga e están metendo outra vez multas e reclamando intereses. Outra das novidades neste longo proceso reside en que, a pesar de que se comeza a recoñecer a situación de invalidez en moitos casos, non se están a devolver as contías cobradas con anterioridade. Agora hai xente que lle reconoceron xa a invalidez que lle deron en Suiza, pero non lle devolven os cartos que lle pediron antes. Parece que pagaron, están outra vez en xuicio reclamando precisamente que se lle volva aquilo que lle cobraron inxustamente porque non andaron agora. A invalidez que ten xa é de antes e, bueno, e digo que hai xente que lle está reconocendo a invalidez. Malia os avances conseguidos, son moitos os pensionistas que permanecen aínda envoltos en procedementos xudiciais para lograr que lles devolvan os cartos que lle cobraron inxustamente. A ver se nos devolven, que a min debeme 2.000 e pico de euros e non os devolveron aínda. Que me teñen que ir da Alemania que me cobraron que non debía cobrarme. E agora denunciamos, estamos esperando. O tempo que vamos a votar non sabemos aínda. Eso non vexo correcto. Para cobrar, pero para devolver... Por suerte devolveron o que me cobraron os intereses cando houve este cambio de lei, que foi un momento, a mala sanción foi-me de volta, pero tuve que pagar igual que foron 6.000, casi 7.000 euros. Estou pagando cada ano, paso de casi 4.000 euros anual que estou cotizando a Hacienda logo, do que cobro fora daqui de Espanha. Eu de Espanha non cobro nada.